Para nós é unha evidencia que o goberno do señor Feijóo simplemente non sabe o que quere, non quere avanzar en ningunha formulación do modelo de financiamento para Galiza que sexa un modelo propio, en función das propias necesidades do país, que busque a suficiencia financeira de Galicia, que permita, ao final, prestar servicios de calidade, que si ten que ser diferente de outras comunidades autónomas teña que selo, e, sobre todo, un modelo de futuro, porque este vai a volver a ser un modelo continuista dun sistema de financiación que non deu satisfacción, como é evidente, ás nosas necesidades e que, desde logo, nos fai aparecer outra vez, e iso por obra e gracia de quen mantén estas posicións, como un país pobre, dependente de non se sabe que caridades estatais, cando en realidad eso non se corresponde co que é certo. Para nós estamos por construir ou por estar, digamos, situados nun modelo de financiamento de primeira división. E eu, cando falo desto, o digo porque non debemos esquecer que, desde logo, Galiza, con Euskadi e Cataluña, están consideradas constitucionalmente como nacionalidades históricas, e ata aí ben pouco estábamos no grupo, digamos, de primeira división. E con estas prácticas que se están levando, camiñamos claramente do descenso de categoría. É unha evidencia. Volvemos a pedirlle ao señor Feixóo que nos fixe, se fai o favor, cal é o listón galego nas negociacións, que é o que propón, que modelo propón, e, polo tanto, todas estas cuestións as que fixen referencia, e tamén hai que pedirlle ao goberno do Estado que incremente, desde logo, o montante que ten enriba da mesa para o novo modelo de financiamento, e, desde logo, a nós nos gustaría tamén que o goberno do Estado, pois, en vez de estar limitándose a resolver os problemas políticos que ten, avance ou propoña ou poña encima da mesa un modelo de financiación máis xusto, con máis de futuro, un modelo onde non somente se descentralicen os ingresos, sino que non se descentralicen, mellor dito, os gastos e tamén se descentralicen os ingresos.